definiron como a Biblia da gaita galega, un libro que onte foi presentado en Santiago e que recolle máis de 400 pezas antigas para tocar con o noso instrumento musical máis universal, a gaita galega. Alberto de San Martín é o autor desta voluminosa publicación, na que fai unha persoal escolma de máis de 400 pezas coas súas partituras e cos seus correspondentes arquivos de son. O libro ten como obxectivo estudar e preservar o noso patrimonio musical popular e tradicional. Hoxe na Galería Sargadelos, que contén pezas antigas para seren tocadas ca gaita. O seu autor reuniu durante 2 anos partituras e imaxes históricas. A veces parece que rí, outras que chora. É o inconfundible son da gaita, o instrumento galego por excelencia. Que as pezas populares tocadas en tempos pasados polos gaiteiros galegos non se perdan, foi o que impulsou a Alberto de San Martín a realizar esta obra recopilatoria. Curiosamente, o autor de Pentafol é vasco, pero dende pequeno sentiu atracción polo son da gaita galega. A escolma de pezas é froito dun intenso traballo e da constancia dunha persoa que ten como ilusión axudar a que a música e danzas da nosa terra perduren no tempo. Do que me valía para facer este libro, era do que estaba facendo cos meus alumnos. Os alumnos enseñaba a tocar a gaita, logo les daba partitura, lles mandaba por internet o arquivo grabado por mí no MP3, para que nos... Ademais que a maioría dos alumnos que teño que son vascos, non son nin fillos de galegos. O libro contén máis de 400 partituras, 25 letras de cántigas e 28 imaxes de gaiteiros. Ademais, a obra vai acompañada dun DVD coas mesmas partituras escritas en clave de re e con arquivos de audio. A recén creada Federación Galega do Folclore amosou a súa ledicia por este tipo de iniciativas que contribúen a preservar a música máis característica do noso país. Vasco é o autor de O Pentafol, un libro que algúns xa definiron como a Biblia dos gaiteiros e que esta mañá se presentaba na Galería Sargadelos. O Pentafol recolle 418 partituras de música para gaita. A maioría son pezas recollidas da tradición, aínda que están tamén algunhas das composicións de autor máis populares entre os gaiteiros. O libro vai acompañado dun DVD con todas as pezas gravadas co son da gaita e pretende ofrecer un repertorio musical interesante para todos os grupos folclóricos de Galicia e tamén da emigración. A selección das pezas fíxoa o propio autor. Básicamente é unha recopilación de pezas populares para a gaita galega. Están recollidas baixo o meu punto de vista e baixo o meu gusto, o sea que calquera outro autor podía facer outro libro con cancións totalmente distintas. Pero todas teñen un denominador común que é a música en xebre, o que era o que tocaban os nosos gaiteiros antigos.